novas actividades de Nadal para que decoredes as vosas casas. Hoxe imos a facer un centro de Navidad, pero non o imos a facer natural, senón que vamos a facer todo con cosas artificiales e con un rachón de leña. Un rachón partido a mitade, que vos asente ben, e aí vamos a empezar a poñerlle as nosas cousas que queiramos. Para eso, hoxe vamos a utilizar dúas velas vermellas, uns adornos de Nadal que vos queirades, uns laciños, uns acebos destes así artificiales con unhas piñas, unhas bolas, o que vos queirades. E sobre todo, e moito cuidado os nenos, que necesitades axuda dun maior, porque vamos a utilizar silicona quente, vale? O primeiro que vamos a empezar vai a ser a pegar as velas, de acordo? Para eso, poñémoslle silicona na base, e pegamos. Collemos agora os nosos adornos e ímolos colocando según estamos. Eu neste caso vou poñer este aderezo por aquí.